7:43 minutos, estamos a 29 de xaneiro, xa remata o mes, e menos mal, porque semellou ser o mes máis longo do ano, e por riba, cos gastos do Nadal, con isto das rebaixas, acabamos todos ca conta bancaria desplumada, por non contar que, xa sabedes, subiron os prezos ao mes a costa de xaneiro que nunca remata, verdade? Porque mirade, o combustible subiu. Temoslle que botar diésel ou gasoil ao coche, que facemos? Diésel ou gasolina? Eu xa nin me entero, porque o diésel subiu un 4,67%, a gasolina un 3,76%. Están bastante careiras ambas as dúas. Tamén subiu o recibo da luz, uns 12 euriños o recibo o mes. Vaya, e o gas, un 10% máis o seu prezo, pero se imos facer a compra, xa sabedes que tamén algo máis cara vai, polo menos un 22% máis. Claro que os cartos non dan, chegamos a fin de mes e dicimos, o mellor temos que recurrir a pedir un microcrédito. Ollo, porque de todos os microcréditos que se piden en Europa, os españois pedimos o 40% deles, E claro, acabamos o mes endebedados. Fixadevos aquí, un de cada 4 españois acaba xaneiro con débedas. Home, normal, e o que non pide un microcrédito, María, ten a conta en números vermellos, porque non se pode vivir así. Desde logo que si, non é nada sinxelo seguir con esta suba de prezos, con todo o que nos está rodeando, pero a mellor noticia de entre tantas non tan boas é precisamente que o mes de xaneiro remata e toca pois facer balance, claro. Así que con todos estes datos que acabamos de coñecer, nos saímos á rúa e preguntámosvos como vos foi nesta costa de xaneiro, custou ou non custou, e sobre todo, cambiastes os vosos hábitos de consumo. Mirade por aí, porque ademais por aí polo medio hai algún conselliño para aforrar nestas datas. Ai, todas sabemos que o mes de xaneiro ten unha costa máis empinada do habitual, así que vimos ata o mercado de Teis para que nos den algúns truquiños para chegar a fin de mes. Como se leva a costa de xaneiro? Eu levo igual, eu son jubilado. Ai, é outro nivel, entón non afecta. A min de momento non, claro. Xaneiro parece que non remata máis, Non, está acabando, pero xa había acabar aí polo menos 8 días ou 10. Para mí é igual xaneiro que febreiro, que marzo, que todos os meses. E miña nai que hai que jardar de risas para as choras. Efectivamente. É así, non? Aí vou ser a costa de endeiro todo o ano. Vou gastando según teño. Non podo botar, como dice outro, É máis saludo que dá a manto, que non? iso, se non queda fora. Tanto gastar primeiro de mes como o último. O que hai que saber é administralo. Xa que me pagaron o día 25 xa non teño final de mes. Entón xa está feliz. Cuando llega final de mes, a veces lo que preciso. Y enero, además, después de las Un mes navidades... moi longo, non? Muy largo, muy largo. E mire, cando ven aquí ao mercado, vostede ten algún truco para aforrar? No, acá yo le compro siempre aquí. Siempre más. Vai a tiro fijo. Voy a tiro fijo. Xa desde o primeiro día do mes ir empezando a restringir un pouquiño. Mentalizarme xa. Eso é. Produto fresco, calidade. Calidade. E os caprichos? Bueno, caprichos siempre hay. Membrillo de casa. Ai, eso está rico, Pues sí. Ir con insertos de vacacións, eso non pode faltar. Bueno, de vez en cuando me doy comer un arroz con bogavante. Eso me encanta. E cando lle toca? Por apuntarme. 2 veces ao ano. Bueno, para comer hai que comer o millor. Pois isto é o que nos conta a xente que van a mercar, pero e os praceiros, como ven eles? Imos ver. Como levades os praceiros o final de mes? Bueno, un poquillo duro es. O xaneiro e febreiro son especialmente complicados. Entre que estamos con temporal y coincide que estamos a finales, un poquito justos de más. E de cartos como andamos? Eso es lo peor. Bueno, sabéis como está o panorama, un pouco parado, a verdade. Cousa moi tranquila demais, non? Sí, bastante tranquila. Está complicada a cousa, non? Complicada, sí. Entre que non hai cartos e o mal tempo nos está fastidiando ben. E dende aquí facedes algún caprichiño ou, decir, veña, un agarimo ou non se pode? No se puede, está todo muy ajustado ya. A ver, tratamos de axustar o máximo posible porque sabes que se está o pescado caro, tamén tens que sacar para pagar os teus gastos. A nós tamén nos apretan bastante, a verdade, Non hai de onde tirar moitas veces, Mas de febreiro como ven? Bueno, esperemos que sea mellor. Tomaron nota dos trucos? Pois xa lle lo resumo eu. Buscar produto de tempada, produto de calidade e, sobre todo, as ofertas. E guardar das risas para as choras.